Nove son as mulleres protagonistas desta nova campaña da Deputación de Pontevedra. Nove produtoras e comerciantes da nosa provincia que poñen cara a este novo proxecto. Porque elas son a forza do Nadal e con elas preténdese poñer en valor o produto de proximidade. O que pretende son dúas cousas. Primeira, poñer en valor o traballo das mulleres, que é fundamental. E en segundo lugar, defender o noso, as nosas produtoras e produtores e facer un chamamento a xente para que compre produto do noso e para que merque no comercio local. As nove mulleres que forman parte desta campaña pertenecen a distintos sectores. En este vídeo preténdese dar a coñecer as dificultades que teñen diariamente no seu traballo. Son campañas que desexamos que se repitan non só este ano por este motivo, sino que se sigan repetindo porque necesitamos reforzar, necesitamos creer que, e facer que a xente crea no produto local, que está consumindo un produto bo. A campaña da Deputación de Pontevedra divulgarase en redes sociais e en medios online e offline. Con este proxecto, a institución provincial pretende reivindicar o traballo das mulleres do sector primario e deixar claro que elas son a forza do Nadal.